Nos recunchos máis fondos de Galicia, entre a frondosidade dos seus bosques e a soidade das súas pistas, agóchanse historias que xeadan o sangue. Historias que comezan cunha chamada de emerxencia e rematan co macabro achado de corpos calcinados. Maio de 2025, Campo Lameiro, Pontevedra. Uns sendeiristas atopan un coche ardido nunha pista forestal. No seu interior, o corpo dunha muller. Fora, o do seu maltratador. Un crime de violencia machista cun final terrible, onde o lume foi a última testemuña. Marzo de 2019, no concello de Toques, a Coruña. No medio dunha vaga de incendios que arrasaba a comunidade, un axente forestal atopa outro vehículo calcinado. Dentro, un cadáver. A pregunta aínda resoaba. Foi vítima do lume ou o lume foi a arma para borrar un asasinato? Campo Lameiro, Toques, Ferreira de Pantón. Os nomes cambian, pero o patrón repítese. Vehículos abandonados en paraxes solitarias, corpos que o lume deixa irrecoñecibles e investigacións complexas que tentan dar resposta a preguntas silenciadas polas lapas. Tragedias que revelan a cara máis escura da nosa terra, deixando cicatrices imborrables na paisaxe e na memoria de Galicia.